Bueno, esta exposición, desde o meu punto de vista, é como se fose unha recopilación, unha poética, un libro de poemas de 11 poemas, non? Son, digamos, as propostas conceptuales nas que intentei meterme dende o ano 2000 hasta o 2020. É dicir, que aquí da miña obra pois non hai nin retratos, nin figura no sentido explícito, simplemente son conceptos que se desenrolan en series cortas. Bueno, é unha aposta ou unha proposta, mellor que unha aposta, unha proposta ao espectador, a reflexión, bueno, sobre pequenas ou grandes líneas de afección que temos neste momento, non? E tamén ten esa parte, unha parte lúdica que tampouco é tan lúdica, que é Gastro, que é un xogo ca comida, é un xogo cos alimentos, pero ascribindos a un territorio e desposeéndos da sofisticación da nova cociña, non? Bueno, é variada, eu espero que o espectador, aínda que algunha das propostas non lle guste, que algunha outra se lle gustará. Hai unha parte dedicada a unha exposición en retablos dos alimentos principales da antropoloxía cultural, como son o millo, a uva, a pataca, o pan, a oliveira, e despois tamén hai un retorno á sacralización dos petroglifos en dúas capelas, a capela dos homes, a capela das curvas, sin olvidar, bueno, unha serie un pouco, digamos, erótica, no sentido que ten que ver co galanteo, que é Trompos, e despois un homenaxe que lle fixen no ano 17 a muller, en concreto as mulleres da miña familia, que se chaman Matrilineal, e son series que inicialmente foi no Concello da Guarda, eran bisaboas, aboas, nais e fillas na mesma foto, non? Sin esquecer tamén unha homenaxe que fixen ao meu pai cando morreu, que se chama Fénix, e que ten que ver ca perpetuación da especie, máis que da familia, da especie. Eu espero que non todas as series, pero que algunhas sí que o espectador lle motive, lle faga cando menos pensar e gozar. Unha cousa que creo que é interesante, además, para ver nunha exposición e non para ver, pois, a mellor en formato libro ou foto, é precisamente que como se organizan as fotografías, como hai unha concepción aí un pouco arquitectónica, non, de cada unha das series. Digo que tes así retablos, cúpulas, capelas, é dicir, aí hai unha parte que convida a vir e a velas en conxunto, non é ver unha foto, digamos. Non, o espectador non ven aquí a ver unha serie de fotografías, non, ven a ver unha montaxe conceptual donde está feito efectivamente con fotografía. Tuve unha grandísima sorte de traballar co comisario, con Xosé Lois Gutiérrez Failde, que entre os dous pois concebimos o espacio tal e como está, que, bueno, en principio parece que gusta tal e como está, para facer unha distribución didáctica das propostas, non? Que non sexa un amontonamento, a pesar da grandísima cantidad de fotos que hai na exposición. Eu penso, tamén é subxetivo, non? A mellor algún espectador di que hai moitas fotos, pero penso que están bastante ben distribuídas, e ademais en cada serie hai unha cartela en donde, bueno, máis ou menos se expresa poéticamente que significa ou que quero decir ca serie fotográfica.